Nesta segunda interpretación van bailar o rabo do raposo. Esta é unha danza moi antiga na que varios homes bailan facendo complicados puntos, moi saltados e briosos, acompañándose con toque de castañolas. Nun determinado momento da danza, todos os grupos, compostos por un home e varias mulleres, póñense ao mando dun deles que vai facer de guía, formando así unha longa fila, un longo rabo, o rabo do raposo, co que recorren toda a romería xuntando a xente que estaba a mirar. O rabo do raposo, cantigas e agarimos de Santiago.